insisto na importancia que ten para nós a xuventude e a parte de formación que queremos con este programa Erasmus Plus que completedes, que adquiredes un maior nivel de competencias cada un dentro dos seus ciclos, insistir nesa felicitación, pero tamén no proveito, poñervos en situación da importancia que ten para vos, pero que tamén tería para outra moita xente que desexaría verse no voso lugar. Tede a completa seguridade que, aínda que estedes alá non a poucos kilómetros precisamente de Pontevedra, en cada un dos países a Diputación vai a estar con vos. Non vos vades a sentir sós e contade co apoio en todo o que estimedes a cada unha das necesidades e cuestións. Despois, o que buscaremos é aquí na provincia, porque queremos os mellores, e vos sodes os mellores. En canto que vides de formar parte dunha FP que é un luxo, que é un espello no que se miran non só moitas comunidades autónomas de España, sino de Europa.